Dende o meu confinamento quería enviar unha mensaxe de moito ánimo e forza. Nestes momentos o mellor que podemos facer é manter unha actitude positiva. Ainda que sexan momentos difíciles, pois todos xuntos vamos a conseguilo. Pronto estaremos disfrutando do deporte se todos cumplimos. Seguro que todos tiñades pendente algo que facer, que agora mesmo ides a poder retomar, a dedicarnos máis tempo. Manteño unha rutina e sigo adestrando e tamén vos animo a que provedes. Quería darvos moitos ánimos e moita forza nestes momentos tan difíciles. Agradecer tanto os sanitarios como os organismos estatais que loitan cada día. O traballo que están a facer é impresionante e seguro que forma parte dos libros de historia nun futuro. Volveremos a disfrutar todos de este maravilloso entorno como é a nosa provincia. Transmitiros moito ánimo desde aquí. Pronto sairemos deste seguro que faremos moito máis fortes. Animarvos a que vos quededes na casa, a que seguirades traballando dentro das vosas posibilidades. E co compromiso e o sacrificio de todos nós, imos voltar máis fortes e sair adiante desta situación. Dentro de nada estaremos fora disfrutando da nosa vida normal. Queda pouco e quero que collamos forzas para esta recta final. Un saúdo. Moita forza. Xuntos conseguiremos. Espero que todos estedes ben. Moito ánimo, moita forza. Nunca soubeu que non escapara. Xuntos venceremos. Que forza a todos. Un pico. Adiante, que podemos. E vamos a conseguir. Un saúdo. E seguido así, facendo igual de ben. Un abrazo a todos. Xuntos venceremos.